Durante o ano 2020, dende a Fundación Amicos e coa colaboración da Área Social de ENCE, puxemos en marcha o proxecto ENCE Capacita. Tendo en conta os obxectivos de desarrollo sostible, o proxecto céntrase en informar, orientar e asesorar a xóvenes e adultos en risco de exclusión social. Todos eles residentes nos municipios e aldeas da ría de Pontevedra, para que poidan mellorar a súa situación laboral a través do fomento do emprendemento e de novos perfiles. Me llamo José María Basso y estoy trabajando en las ecobrigadas de Amicos. Estive nas Illas Cíes traballando o verán pasado, en julio e agosto. Son traballador de Amicos e teño contacto con eles habitualmente. O traballo da ecobrigada consiste en facer moitísimos traballos para comunidades de montes, traballos forestais, traballos para concellos, de limpeza de carreteras tamén fixemos, traballos para parques naturais, limpeza de camiños en parques nacionais como a Sálvora, no Parque das Illas Atlánticas. Eu encargame de que a xente levase a mascarilla, mantivese as distancias de seguridade e tamén que cumplisen coas normas do parque. Unha empresa visitou o meu currículo en Infojobs e resulta que era Amicos. Empezou a través de Infojobs, apuntarme tal, un traballo que ofrecían para as islas, las atlánticas, así. E me chamara para facer unha entrevista, fixéramola en Cangas. E a partir de aí comecei a traballar e pasaron 2 anos. Dun día da noite á mañán, pois encontrei unha gran familia coa que empecé a traballar, coñecín grandes compañeiros. Previamente a comezar a traballar ali, estive facendo unha formación online por parte de Amicos. Foi unha formación de COVID e prevención de riscos, foi online, durante o confinamento. Sí, durante o confinamento, Amicos, estábamos en contacto permanente con chamadas para ver como me atopaba eu, se estaba pasando ben ou mal no confinamento. Informarme de como iban as cousas, informarme de unha chamada de como estaba a familia, ¿no? Como preguntaba, que tal todos, que tal a familia, que tal... Falábamos unha vez cada semana aproximadamente do traballo e de toda a vida en general. A Fundación Amicos axudoume bastante a traballar dende fai 2 anos e medio aproximadamente. Estou facendo moitísimos traballos, estou aprendendo moitísimo. Coñecín ali a xente maravillosa que axudaronme a adaptarme ali ao traballo. E repetiría con moito gusto a experiencia. Non é só o traballo que me proporcionaron, senón, como dicía antes, era a ilusión que podes facer máis cousas das que antes a miña menosvalía, pois tiña un traballo, tiña era oficial, tiña a miña xente a cargo e despois xa non tiña, entonces tiña que renovarme e facer outras cousas que non pensaba que antes que non iba a poder facer. Bueno, Amicos, dende que comecei a relación con eles, pois axudaronme moito a deron a oportunidade de traballar para o Parque Nacional e estou moi agradecido. A parte do traballo non é só un soldo, é iso que dicía, é sentirte que non estás solo nun traballo. A formación
e iso, facer sentirte, pois, ben, escoitarte. E que ojalá podamos seguir traballando moitos anos e poder facer cousas importantes e colaborar co centro, con toda a xente que estamos integrados nesta gran familia.